imos interpretar é o canto Punteada e Jota de Muiño. Este canto e esta punteada que van bailar a continuación está aprendida en Muiño, pertenecente ao concello de Zas, na provincia da Coruña. A punteada é unha maneira que teñen no lugar de chamarlle a muiñeira. Vai acompañada ao son das pandeguetas. Este lugar ten unha gran riqueza de canto e baile. Teñen gran variedade de puntos e os bailes caracterízanse pola forza coa que bailaban. Os pasos son moi marcados e moi avivados. Canto e muiñeira do concello de Zas. E logo Ponce e Muiñeira de Santa Xuliana da Fonsagrada. O concello da Fonsagrada na provincia de Lugo, imitando o Sacón Asturias, que sonan tres grandes gaiteiros e unha riqueza en baile moi grande. Aquí traemos esta jota do lugar de Santa Xuliana. E o maneo é unha forma que teñen de bailar a jota en algúns lugares da zona de Cantillos, Carballo e un pouco máis hacia o interior, como Tordoia. E aquí traemos esta muiñeira e o maneo, concretamente da aldea de Cabaleiros. Un repaso pola xeografía galega e a riqueza da nosa cultura.